Esta mañá presentábase en Porto do Son unha nova edición da súa Feira Celta, unha das actividades que todos os anos atrae á vila un maior número de visitantes. Por diante, 3 días de festa, con música en directo, espectáculos de rúa e o tradicional Mercado Celta, que este ano aumentará tamén o número de postos. Un evento único e máxico que nos transporta ás raíces ancestras desta fascinante cultura. Esta maravillosa feira, que se celebra anualmente en Porto do Son, ofrece unha experiencia sen igual na que se combina a mellor da gastronomía, a artesanía e o entretenimento, todo baixo temática da cultura celta, que deixou unha pegada na historia da rexión. Cun total de 10 postos de restauración, 15 postos de alimentación e 73 artesáns. Os visitantes poderán gozar de auténticas delicias culinarias e levar á casa pezas únicas elaboradas por hábiles mans artesáns. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita, convidando a todos os veciños a participar na feira, ataviados cos seus mellores disfraces da época. O único que me queda decir é invitar a toda a xente de Porto do Son que disfruta da Feira Celta. Me gustaría, e aquí o quero pedir diante das cámaras, que a xente que participe, que se disfrace. Eu vou a disfrazarme, vou a ser un celta máis, e ti tamén seguramente Alicia, pero bueno, ver que a xente de Porto Son e incluso a xente que nos acompaña da comarca e incluso de todo Galicia, pois que veña vestido de celta, pois dalle moita máis animación ao que é o mercado, non? A empresa La Fragua de Vulcano será un ano máis a encargada do deseño da feira, na que destacarán os espectáculos previstos para as noites, a cargo de Troula Animación.